O que teño máis pegado é o rural está moi abandonado. Si, pola zona de Paidacana, Nogueira... Paidacana é polo Castiñeiriño? Si, é detrás do Corte Inglés, ali por aquelas zonas para baixo as pistas están moi mal estado, non teñen aceras, estamos no pegadiños á cidade, por aquelo é un escándalo. Incluso entrando para o Hospital Provincial, Hospital de Conso, hai unha pistiña, chega ali, está cerrado, pero para entrar para o hospital hai que ir por terra. Os barrios que están feitos un desastre, e os parques dos nenos nalgún barrio creo que son totalmente, como se di, ilegales, que hai espacios preciosos para facer parques para nenos que están infrautilizados, que hai 4 ou 5 anos que cortaron os árboles e que siguen os cañotos por ali polo centro, o sea, cantidad de cousas que mirar algo polos barrios. Vexo que se está convertindo un pouco en cidade turística e o mellor, pois, tiñan que ter un pouco de cuidado con eso, porque non tiven moito problema a hora de buscar piso, pero sí que é verdade que outras cidades cambiaron moito en ese sentido e é un pouco peligroso, ¿no? que os locais non teñan onde vivir e de repente sea todo para turistas. Teño un pouco de medo que pode pasar eso. Os que somos de Santiago de toda a vida non nos respetou nunca. Non sei, a ver, que fora alcalde de Coruño ou de Ourense. Santiago é unha cidade que naceu alrededor dunha catedral. El ten que respetar eso, sea católico ou non. Nadie lle pide que vaya a rezar ali a catedral. Mira, Santiago é Santiago e os barrios. Porque cando eu recordo, e non teño 100 anos, a facer toda a zona do Ensanche. Recordo a facela enteira. Está moi ben arreglar a zona bella, e o que é agora a zona do Ensanche, pero tamén os barrios, que sempre formaron parte de Santiago. É moito, Santiago é Santiago e os barrios. Santiago sin os barrios non é nada. A cidade, non sei, o mellor regular isto, a invasión esta turística que temos todos os brans, vamos, porque é bastante incómodo, sobre todo para xente que somos de aquí, non? Ese turismo de cantidade, non de calidade, digamos. A nivel mantemento, os barrios están así un pouco máis abandonados que o centro, non? Eu vivo na zona bella, vivo do turismo. Todo o que poden facer polo turismo é bo, porque, a ver, vive moita xente aquí do turismo, non? Eu vivo del, entonces a min vaime ben, non me queixo. Que cuiden eso todo o que poida. Hai de todo. Eu vivín toda a vida na zona bella. Eu non vexo casas moitas casas vacías, non. Eu diría 50-50, mitad-mitad. Sí, vivimos aquí xente de toda a vida, nos conocemos, eu conozcos, nos conocemos. A ver, hai xente nova,